Ola, boa tarde, espero que estexades ben Eu acho que estes días de confinamento todos somos un boquediño piratas da liberdade E este é o título do libro que vos quero aconsellar, Piratas da Liberdade Foi escrito no ano 2004 pelo xornalista catalán Xavier Montañá E foi traducido ao galego o ano pasado pela prestixiosa editorial galega Edicións Positivas É unha crónica moito ben documentada da acción antifascista máis importante desenvolvida na segunda metade do século XX contra as ditaduras ibéricas que foi o secuestro do transatlántico portugués o Santa María. Non? Este transatlántico ficou na memoria colectiva na Galiza porque miles e miles de galegos e galegas emigraron a, a Venezuela neste transatlántico que facía o percorrido entre o porto de Vigo e o porto de La Guaira e chegaba incluso até La Habana, até Cuba. Non? O secuestro no ano de 1961 eh, deixou tamén unha fonda pegada na cultura popular, de facto nas, nas feiras e nos mercados galegos vendíanse canzóns de cego e eh, cantigas eh, que falaban eh, do Santa María que fora rebatizado eh, pelos secuestradores como Santa Liberdade. ¿no? Esta acción foi protagonizada por, por Enrique Galván, por Jorge de Souto Mayor e por un galego, Xosé Velo, eh, Pepe Velo, que eran os líderes dun, dunha eh, organización antifascista que se chamaba o Directorio Revolucionario Ibérico eh, de Liberación. O O libro é unha crónica que eh, partilla co leitor o, o día a día eh, do secuestro, analiza moito ben tamén as, as rivalidades entre eh, os líderes deste movimento, o notable impacto mediático que teve na imprensa europeia e internacional, e tamén o papel que xogou Miguel Urbano, que depois foi eh, deputado do PSP nos anos 90 na, na Asamblea da República, o seu papel eh, na relación deste movimento co anticolonialismo eh, nas colonias portuguesas eh, nos anos 60. No? Inclui tamén documentos inéditos, por exemplo, os, os manifestos que, que eran lidos eh, de, durante o secuestro, por exemplo, este asinado por Pepe Belo. Irmãos, os tempos son chegados, mas nós non andamos ao paso do tempo. Nos vamos sempre a destempo para ficar saudosos, dimitidos no contratempo. Destituamos todos os puntos cardinais que nos separan. Non há máis norte, nin sul, nin máis leste, nin oeste. Só há un punto cardinal. O homem. Este libro, cando todo isto pase, eh, será presentado na, na nosa faculdade, na Facultade de Ciencias Sociais Humanas da Nova, eh, pelo Centro de Estudos Galegos, liderado polo profesor Gabriel André, esperamos que no mes de junho jujo, ou julho ou cando seja eh, posible. Até já.